Ola a todos, benvidos a este tutorial onde imos ver como facer un vídeo interactivo. Neste caso, usando Lumi, que é esta plataforma que xa coñecedes, que xa vos falei dela no curso, e que nos permite pois facer, como vos dicía, vídeos interactivos usando H5P. Aquí un exemplo. Ola, xente de ciencia! Hoxe estou aquí con meu amigo para repasar o... Bueno, entón, como vedes, por riba do vídeo, que está en YouTube, podemos colocar pois textos que ten información, incluso enlaces, aquí o teríamos. Podemos facer que estos textos, cando aparezan, se pare o vídeo, continúe, verémoslo agora. o nome do material científico, o instrumental científico que temos nos nosos laboratorios. Vou darlle un poquinho para adiante. Non, de acordo? Imos algo. Vale, entón, vedes que agora configureino para que cando saia unha interacción o vídeo se pare. Aquí accederíamos ao dicionario da Real Academia Galega e neste pois o mismo. E por aquí pois teríamos interaccións nos que habría preguntas, habría imaxes, esta era unha imaxe, esta pois unha pregunta que habría que responder, etcétera, non? E ademais tamén nos permite este tipo de vídeo, aquí vedes que ten unha especie de marcador doulle, entón podemos acceder... de precipitados é un recipiente para preparar ou quentar sustancias, medir... Precipitar os sales dunha disolución, usamos un... Entón, como vedes, podemos acceder a diferentes partes do vídeo a través do que sería pois un menú de opcións, ¿no? dos diferentes elementos que se tratan neste vídeo, que é sobre material de laboratorio. Bueno, pois nada, nos seguintes vídeos imos a aprender como facer isto. Espero que vos resulte doado e sobre todo que o poidades aplicar na vosa aula virtual, tanto de Moodle como de Disgal. Así que imos aló. O primeiro que imos facer é entrar en Lumi, vale? Vou acceder desde a miña conta de Lumi. Eu xa me din de alta, xa está aquí creado o meu usuario. Entón aquí damos co tabuleiro principal. Se queremos crear un novo contido daríamos aquí. Se resulta que é un vídeo que xa temos editado a medias, empezamos outro día, estaría aquí en mi contenido, doulle. Xa vemos que este é o vídeo que acabades de ver, non? Pero vou empezar de cero, se vos parece, para que así vexades todo desde o inicio. Vou aquí a tabuleiro, doulle crear novo contido. Vale, entón o primeiro que teño que facer é seleccionar o tipo de actividade. Vedes que a de vídeo interactivo é a primeira que sai, así que é moi doado. Se por calquer motivo buscarades outra, para outro tipo de actividade, pois non sei, unha que se chama Tour Virtual, poño por aquí e sabedes que é moi doado porque así xa non temos que andar buscando entre os, creo que son casi 50 tipos de actividades diferentes, entonces xa me sabe que me interesa. En este caso non é, sino que quero vídeo interactivo. En caso de que non tivésemos moi claros isto é o que precisamos, vedes que se damos a detalles, temos aquí unhas imaxes que poderíamos ver para facernos unha idea que tipo de actividades podemos facer desde aquí, e incluso poderíamos acceder aquí onde pon demo de contido, pois a páxina, como xa vos puxen nos apuntes, h5p.org, e veríamos diferentes exemplos de vídeo, ainda que, bueno, eu xa vos deixo aquí varios no Moodle para que podades probalos, dos que fixen eu. Así que, bueno, vamos a pechar. Vou darlle a usar. Ben, pois isto é o primeiro que nos aparece. Podemos aquí engadir o vídeo. Vale, entón temos dúas opcións. Ou subir un arquivo dun vídeo que teñamos no noso ordenador e o subiríamos desde aquí, ou engadir un vídeo, unha URL desde YouTube. Aconsellevos que o vídeo este en YouTube por un motivo, porque se o vídeo pesa moito e está no vosso disco duro e o subimos pois logo
a nosa aula virtual, igual nos atopamos con que temos limitado o peso do ficheiro a subir e que non poidamos, ou que se o vídeo ten moitísima resolución e os usuarios que traballen con ese vídeo pois estén nunha zona de mala cobertura, non teñan wifi dabondo, etc., non teñan rede suficiente, pois o que pode pasar é que non dan cargado o vídeo. Sin embargo, YouTube sempre nos ofrece unha versión de menor resolución para que podamos cargalo. Por tanto, isto é o que vos aconsello, que o vídeo está en YouTube, se vos o que subades a YouTube e logo aquí peguedes a URL. Aquí está o vídeo que imos traballar, polo tanto, doulle aquí onde pon compartir. O vídeo non ten por que ser noso, pode ser calquer vídeo que este en internet. Non imos infringir ningún tipo de problema con copyright porque o único que estamos facendo é darlle unha información H5P para que reproduzca un vídeo que está en YouTube e faga pois que se pare, que se hayan preguntas, etc., pero nunca sai de aí o vídeo. Por tanto, é perfectamente legal, non facemos nada raro, de acordo? Estade tranquilos. Bueno, entonces copiar URL, perdón, estou aquí, aí imos, pego, doy a insertar e xa teño aquí o vídeo. Aquí onde pon copyright, como sempre, como xa vimos noutro tipo de exercicios, podemos poñer todo tipo de información sobre os medios que usamos, material de laboratorio, autor Xacobo de Toro, aí dá, vela. O ano creo que foi no 2020. Fuente, pues vamos a pegar aquí. Licencia Creative Commons. Vamos a ver, vamos a pegar aquí dominio público, veña. Calquera pode usar. Xa está. Bueno, pues xa estaría aquí. Aquí vemos unha serie de posibilidades que nos ofrece, como darlle nome ao título deste vídeo. En lugar de chamarlle vídeo interactivo, pues vídeo interactivo do material de laboratorio. Déjame corregir. Vale. E aquí podríamos darlle unha pequena descripción. Aquí engadir un cartaz, unha pequena imaxe, pero se está o vídeo en YouTube, pois non nos permite facer isto, o mesmo que pasaría coas pistas de texto. Como está en YouTube, pois xa colle o subtítulo de YouTube. Máis cosas que podemos facer aquí. Aquí, configuración de comportamento, pois se queremos que o vídeo se inicie pois no segundo 30, pois poníamos aquí 0,30 segundos, vale? E empezaría aí. Se queremos que o vídeo se reproduzca automáticamente, daríamos aquí. Que o vídeo estivese en bucle, pois tamén. Se queremos que non se permite para todas as preguntas que coloquemos no vídeo, que non queiramos de repente que sea nuestra solución, pois habilitamos ou deshabilitamos, perdón, esta opción. E o mesmo para reintentar a actividade. Se queremos que o menú de marcadores, o como se ensinaba antes, onde aparecían as diferentes opcións nas cales, estas que temos aquí, vale? Si eu quero que isto este visible ao principio do vídeo segundo abran, pois doulle a iniciar con el menú de marcadores abiertos. Mostrar botón para rebobinar 30 segundos e este botón de aquí que nos permite retroceder de segundos, y me lo voy a comprobar. Aí está, vedes? E vou de 10 en 10 segundos. Pode ser práctico para, bueno, si non queremos que o alumno este aí pois traballando demasiado co cursor de desplazamento da liña de tempo por algún motivo. E tamén aquí nos permite deshabilitar que o alumno avance cara adiante. É dicir, que non poida avanzar ata xusto onde están as preguntas. Como vemos, eu aquí pois, habilitei de xeito que podo darlle para adiante e atrás, pero eu desde esta zona do panel podo decirlle que non pode avanzar para adiante, si para atrás para buscar información,
ou que non poida ir nin adiante nin atrás. Por último, se lle dou aquí a esta opción, pois desactívase o son do vídeo. Que máis temos por aquí? Pois bastantes cosas. Vou a desactivar unhas cosas, pero bueno, vou a desactivar isto que fixen antes e deixo como estaba. Bien. Por último, parámetros e textos. En que idioma queremos a información que se nos amosa? Podemos seleccionar galego. Deixadme ver. Aquí está, Galician. Aquí teríamos. Confirmamos, non está todo perfectamente traducido, pero polo menos a maioría das cousas sí. Aquí poderíamos ver os diferentes textos que se amosan ao longo do vídeo interactivo. Se nos quixésemos, pois poderíamos cambiar calquera deles e personalizalos como nos quixésemos, vale? Bueno, pois imos ao lío. Agora que xa teño configurado este vídeo, esperade que o primeiro de todo temos que darlle un título, de acordo? Material de laboratorio. Por que vos digo isto que é importante? Pois porque senón non vos deixa guardar a actividade. Vedes aquí onde pon a forrar? Bueno, pon en castelán porque ahora mismo desde aquí non me deixa cambiar a galego, xa vedes, sou español. Entón é unha mala traducción de inglés save, que significa agardar. Así que xa sabedes, se non queredes perder o traballo, hai que darlle a forrar, de acordo? Entón voulle chamar material de laboratorio a este proba, porque xa teño outro creado. Voulle chamar así, ok. Aquí está, entón xa o guardei. Vou agora a agregar interaccións. Aquí está. Entón, lembrades vos que antes tiña esta opción de abrir o menú, vale? E deste xeito acceder Vamos a pipeta. ás diferentes seccións do vídeo. É un recipiente de de precipitados é un... De acordo? Entón imos facer iso. Como fago? Bueno, pois comezamos a ver o vídeo. Hola, xente de ciencia. Hoxe estuve aquí con meu amigo. Vou a deshabilitar o audio porque eu xa me coñezo o vídeo de memoria de tantas veces que traballei con el editando. Entón vou acceder á primeira sección na que falo pois da probeta. Ben, entonces aquí vou falar da probeta. Entón aquí teño o código de tempo, que é o 028. Aquí temos unha especie de marcador, pinchamos. Entón, pois nada, doulle e agora poño probeta. De acordo? E agora enter. Xa está. Xa teño o primeiro código de tempo. Védelo aquí, xa está marcado. Agora vou ao seguinte. Temos aquí o tubo de ensayo. Por aquí, vale. Pois novamente doulle aquí, vedes que me pon a añadir marcador. Aí. Tubo de ensayo. Vou facer outro máis, vale? E no seguinte vou me equivocar. Aposta. Aquí poño pousa tubos. Doulle. Engadir marcador. Pousa tubos. E bueno, poñer con V. Nada. E aquí me queda. Xa para sempre. Pousa tubos. Con V. Non pasa nada. Se pinchamos sobre el, vedes, temos que pinchar sobre o texto e entón permítenos corrixir ou cambiarlle o nome ao título que vos queirades, vale? E así pois seguiríamos, vedes que aquí xa temos tres puntos diferentes de navegación sobre o vídeo que funcionan perfectamente. Rápidamente vedes que se agregan como unhas liñas discontinuas aquí ao vídeo e deste xeito pois faríamos todo o vídeo. Isto é o primeiro que deberíamos de facer, vale? Os puntos nos cales queremos dividir o vídeo e polos cales pois imos permitir ao alumnado que navegue. Unha cousa importante, lembradevos de darlle a agardar, xa vos lo dixen, doulle e aí está, vale? Se queremos continuar outro día, pois se tan doado como ir a outro día
ir aquí a mi contenido y aparecerán todas las actividades H5P que creaches. No meu caso, pois sabedes que teño unhas cantas. E aquí está o último que creamos. Podríamos buscar aquí tamén polo título, ¿ves? Material. E aparecen o que fixen, que xa teño preparado, este que estou facendo. Vale, pois seguimos agora no seguinte vídeo. Vémonos agora.